Moito boa tarde. Hoxe veño coa segunda parte dese vídeo de causas e futuro pro galego. Neste vídeo o que pretendo é ampliar un pouco esas causas que xa comentaba no vídeo anterior, que parece que está tendo bastante suceso. Entón, vou continuar con esta serie de vídeos. Que máis se podería comentar? Por que causas está a desaparecer o galego? Como xa comentaba, há unhas certas competencias políticas que deberían resolver ou tentar resolver esta situación para mellorar a situación da lingua galega. Ben, que causas políticas están a interferir, están a facer que haxa un decrecimento de falantes de galego? Ben, as políticas actuais, igual que as políticas de há unhas cantas décadas do tempo dos nosos avós e mesmo dos pais de algúns de nós, son unhas políticas que levan a emigración. Levan a emigración, e isto que é o que non se percebe así a primeira vista. Os galegos, grande parte, cando emigraran xa no seu tempo, emigraran sobre todo para lugares hispanofalantes, sexa Argentina ou México, etc, etc, etc. Venezuela, xa sabedes. Logo había tamén quen foi para o Brasil, mas xa bastantes menos. Eu acho que o grosso dos que foran para ali foi México e foi Argentina. Ben, que acontece? Con estas emigracións a nivel internacional, os que falan galego, os falantes de galego, oi para estas zonas teñen de deixar de falar a súa lingua para falar unha lingua, pois a lingua de onde eles van. Onde eles van, pois tentan falar esa lingua. Nestes casos, pois o castellano é a lingua que se fala nestes lugares, os que foron esa grande maioría. Se ben é certo que a nivel familiar moitas veces se consegue manter esa lingua, tamén depende dos preconceitos lingüísticos, porque há persoas, que eu teño coñecemento diso, que foran para a Franza e que non lle falaran en galego aos seus fillos por se acaso eran parvos e non eran capaces de aprender dúas linguas simultaneamente. Eu entendín iso. Non o sei, eu penso que os rapaces non eran tan parvos como os pais, non? Mas aquí xogan máis ben os preconceitos do que outra cousa, o descoñecemento, a ignorancia, como que hades chamarlle. Entón, se o galego emigra fora e muda de lingua ao castellano, logo, cando voltar, pois, se voltar, falará un galego máis atrapallado, se é que non perdeu o galego como lingua primeira. E, aínda que el non a teña perdido, os seus fillos e fillas, cando volten para aquí, dificilmente conseguirán tracer consigo a lingua galega por cousas que xa comentei, como pode ser a presión social. Nos centros de ensino falarase castellano, non haberá un só lugar onde se ensine galego, e entón eles chegarán cos coñecimentos de castellano e co castellano como lingua habitual, porque o galego, se o falan con sorte, será só na casa, logo fora xa non. Entón é unha perda do galego, porque a sociedade utiliza outra lingua constantemente, e eles, para se adaptaren a esa sociedade, van facer o que faría cualquier individuo ou mesmo cualquier animal dentro do seu medio, non? Adaptación ou morte, non? Como dicen por aí. Entón aí estaría a morte da lingua galega, esmagada por unha abrumadora maioría neses países que falan castellano. Isto acontecería noutros lugares, como podería ser, pois, eu sei, a Franza mesmamente, ou outros lugares onde se falan outras linguas, ou sexa, pode ser que sexa en romance, ou pode que non sexa romance, onde se adapte a xente. Tamén hai moita xente que foi para a Suiza. Mas, qual é a cuestión aquí? Há unha cuestión de perda da lingua por emigración. A emigración leva consigo certas mudanzas, e unha delas é a nivel lingüístico. Entón,
a perda da lingua acontece, e non é só no caso galego, porque se estudamos os casos os países que colonizaron, por exemplo, os Estados Unidos de América, há determinadas zonas onde há un inglés cun pouso así francés, e hai zonas con influencia italiana, zonas diversas e varias con influencia do castellano, tamén as há. E, non sei, por exemplo, Louisiana, o Cajun e todo isto, o Cajún, como lle chama algún, e todo este asunto, non? Há unhas influencias, se mal non lembro, do francés. Entón, que acontece? Os estudos o que dicían é a primeira xeración aínda aguanta a lingua, a seguinte xa é bilingüe, a seguinte xa desaparece, xa fala só a lingua que se fala no lugar. E na Galiza acontece exactamente o mesmo. O galego era a lingua predominante da Galiza, e por colonización vinda do resto da España, que falan, pois, maioritariamente castellano, levan consigo esa lingua, e por presión social, e para a xente que quería subir dentro do escalafón, digamos, a nivel económico, tiñan que se achegar a persoas, pois, que estaban en máis alto lugar, e esas persoas viñan de fora, falaban castellano. Entón, para tentar subir socialmente, a xente tiña unha tendencia a falar castellano, ou polo menos a tentalo. No principio non comezarían falando unha especie de castrapo, unha sorte de castrapo que sería máis ben galego ou acastellanado, que pouco a pouco iría mudando até se tornar nun castellano con certas estruturas galegas ou galeguismos. Temos rexistros mesmamente, pois, que vos podo dizer eu, de futuro de subxuntivo utilizado en castellano con moita abundancia, máis do que se fala no castellano habitual. Como saberedes, estas formas verbais utilizanse pouquísimo xa, prácticamente só a nivel de algunhas expresións ou refráns. A donde fueres, algo que vieres, ou non sei como é o truco este. Algo diso era. Entón, isto é o que vos comento, unha mudanza lingüística por causas sociais, de escalafón, de subida nun degrau na sociedade. Queres chegar a un patamar superior, pois tú tentas te adaptar a estas persoas que achas superiores, porque teñen unha superioridade a nivel económico, a respecto de ti, tú queres ser como eles, pois entón, qual é a mellor forma do que perder o que é dun para ser como son eles, non? E sobre todo na lingua, que é algo que é definitorio noso. Entón teríamos, por un lado, a emigración, por outro lado, a mudanza de lingua por causas de querer melloras vitais, é dicer, económicas, ou conseguir algún tipo de cuñas, ou conseguir algún tipo de... non sei. Poden haber moitas e diversas causas polas que mudar de lingua para conseguir algún tipo de beneficio. E, por último, vou mencionar unha causa que é bastante coñecida tamén, que é o que poderíamos chamar o éxodo do rural á cidade. E que acontece? Pois, polas medidas do goberno, igual que no caso de migración, xa non tanto no outro caso social, que tamén podería facer xogar aí algo a política, que non o fai, mas nestes casos é moito definitoria a política. No caso de migración, pola situación do país, porque é culpa dos políticos, basicamente, que non saben xerir o que temos, os nosos recursos, e darnos ese beneficio de, cos nosos recursos, mellorar, e non precisarmos de estar aí detrás pedindo por cousas. Ben, mas non quero entrar en detalles deste tipo político, mas sí o que ten a ver coa lingua, que é o que estamos. E o caso do éxodo rural é máis un desmantelamento do rural. E no rural o que se dedican basicamente é non há ningún tipo de apoio, non há ningún tipo de plano para mellorar a situación das persoas que viven no e do rural,
E estas persoas queren que os seus fillos, é normal, vivan mellor e teñan máis posibilidades. E que acontece aquí? Que acaban tendo de ir para as cidades. Mesmo ás veces as persoas do rural acaban tendo de ir para as cidades por falta de traballo ou por outras questões. Ben, pois este rural en decadencia leva consigo tamén o mandar os rapaces para as cidades e demais, sendo querendo ou sen querer, xa que o goberno tamén se dedica a desmantelar todas as escolas unitarias que há no rural, e agora, pois, iso tamén leva outro paso máis, que é se perden os, digamos, os miúdos e as miúdas van para fora, pois entón há unha baixada da populación tamén, e iso produz que non haxa xente abondo para que sexa rentável manter os centros sanitarios. Entón o goberno elimina tamén os centros sanitarios, facendo que os vellos teñen de ir das aldeas a tomar polo cu a unha cidade para poder ser atendidos, que, dependendo do problema que teñan, pode ser máis ou menos grave ter lonxe un centro de saúde. Ben, pois entón temos que as políticas estas xeran eliminación das escolas nas aldeas, eliminación da sanidade nas aldeas, e isto, xunto con causas económicas e demais, tradúcese nun movimento da populación para as cidades. Nas cidades falase mormente castellano. Entón a xente, igual que cando os inmigrantes tiñan de ir fora, é o mesmo, só que dentro ir ás cidades é como ir ao estranxeiro, non hai prácticamente quen fale en galego. Entón, os que veñen de aquí, das vilas, das aldeas, dedícanse a mudar de lingua para encaixar mellor socialmente, como lle queiramos chamar. E iso produce, pois iso, a perda, novamente, da lingua que non se transmite ás seguintes xeracións. Porque nas cidades, primeiro, se tú non lle falas que ves de falar galego, se non lles falas en galego os teus fillos, como xa expliquei no vídeo anterior, por ambiente dentro das escolas, que nas cidades non falan en Cristo en galego, nin os miúdos, nin os profesores, acabarán os rapaces falando todos en castellano. Mesmo os que falaban en galego os pais na casa, dá igual, van acabar falando castellano. E entón, pois, o que vos comento é esa mudanza do rural para a cidade leva consigo tamén a mudanza lingüística. Un exemplo disto é a grandísima emigración da provincia de Ourense, por exemplo, para a cidade da Coruña, creando certos bairros que todos coñecemos, e estes bairros agora mesmo é que prácticamente fala todo o mundo castellano. Iban todos falando galego de Ourense, chegaron a Coruña e pasaron a falar todos castellano. E os fillos. Pois isto é a perda da lingua por causa de movimento da zona rural para a zona urbana. Ben, non me vou enredar moito máis. Estas son causas que tamén poderían ser analizadas máis devagar, máis detidamente, mas neste caso non me vou deter moito máis para que non se alongue o vídeo. Mas, como sempre, deixo esas ideas por aí que podedes ampliar pondome algún comentario para eu mellorar de alguna forma, ter coñecimentos que poida acrescentar o que xa teño, e demais, e para axudar a todo o mundo que queira e se interese por estes temas. E nada máis, vémonos no seguinte vídeo. Veña, un abrazo a todo o mundo.